Saúdos, sexan benvidas e benvidos a Televisión da Estrada, o mundo do fútbol e, por suposto, a un novo partido do Club Deportivo Estradense que, hoxe, nunha tarde chuviosa, fea, gris, enfróntase no campo da Bayuca o Ribadumia, o penúltimo clasificado e, polo tanto, unha nova oportunidade para que ese sí ou sí que estamos convertindo xa no eslogan do Club Deportivo Estradense se teña unha reafirmación máis aínda do que ten que ser, lóxicamente, na parte deportiva este encontro diante de un equipo que aspira ao liderato da categoría. Saltou xa o Ribadumia, farao de un momento a outro o Club Deportivo Estradense e imos xa coas alineacións. Precisamente por parte do Ribadumia, Juanjo na portería, cando salta precisamente o Club Deportivo Estradense, decíalles que Juanjo estará na portería, o número 2 para Iago, o 3 Sallar, o 4 Iván Renda, o 5 Baliñas, o 6 Lucas, o 7 José Manuel, o 8 Borja, o 9 Ramón, o 10 Samun e o 11 Fran. Salta tamén o trío arbitral, concretamente o árbitro Blanco Losada do Colexio de Ourense, auxiliado por Dieguez Novoa e por Martínez López. Por parte do Club Deportivo Estradense, Toledo na portería, o número 2 será Peiteado, o 3 Diego Castro Fafú, o 4 Amoedo, o 5 Guti, o 6 Marcos, o 7 Manuti, o 8 Rico, o 9 Julián, o 10 Unai e o 11 Damián. No banquiño, xunto a Javier Oreiro, están Nando, Maquelele, Vicente, Brais e Iván. Procédese agora mesmo o sorteo de campos. Lembramos que estes partidos están patrocinados por Pastelería Mimela, a Pastelería da Estrada, e polo Concello da Estrada a través da Concellería de Deportes. E tamén que a partir do martes quedan na nosa páxina en www.estradatelevision.com os partidos para que vostedes poidan, se así o queren, velo calquer outro día da semana. Vai a arrancar o encontro. O vento agora sopla un pouquiño de fronte á posición do Club Deportivo Estradense. Precisamente Unai será o primeiro home en tocar o coiro cando o colexiado autorice, que agora mesmo top para primeiros 45 arrancou, polo tanto, o partido. Dende atrás move longo, moi longo Amoedo, moi longo tamén sobre a situación que tiña en este caso Julián, e o lateral para o equipo visitante. Iago que movía, presiona Manuti, o fai o propio Julián, e o árbitro di que o balón será para o Club Deportivo Estradense. Diego Castro, o home que saque, deixaba ya Manuti. Amoedo por detrás, busca un balón longo hacia a zona de Unai, meteu a cabeza Unai, queda moi suelto coiro dentro de área e recupera de novo o Estradense. Peiteado, marchouse o coiro agora a Damián no seu intento de control e de novo o balón o lateral para o saque de Ribadumia. Un equipo, como lles dicía, penúltimo clasificado na regional preferente Grupo Sur, que chega, lógicamente, a Estrada tentando de inicialmente pecharse e ao mesmo tempo buscar, se posible, algún contraataque, algún contragolpe que permita lóxicamente abrir a súa conta goleadora e asustar de algún xeito o Club Deportivo Estradense. O campo está rápido, pero está en boas condicións, non vemos charcos e polo tanto permitirá a circulación do coiro con certa velocidade e por suposto tamén con ou ao menos iso agardamos, certa vistosidade en canto ao fútbol de ataque do Club Deportivo Estradense. Peiteado para o saque, longo hacia a zona de Unai, quedou o balón moi pasado, pelexa Damián no medio de dous homes, intentaba darse a volta e hai falta. Sacou Damián xa rápido e o coiro hacia outro lado para Diego, deixou para Amoedo. Guti, que pedía, opta por buscar un saque moi longo a zona de Unai, cortou a defensa e agora a pelexa de novo en medio campo na recuperación para Julián e falta, deixábase o dianteiro centro do Estradense de esa entrada, falta favorable ao Club Deportivo Estradense e de novo situación a balón parado, situación de estrategia
e Diego Castro, que xa deixou para o saque rápido. Atención de Marcos, Diego, e non chegou ninguén, pero continúa o perigo. Damián, o centro de Damián e as mans directamente de Juanjo. Primeira aproximación, 2 minutos e medio, casi 3 do Club Deportivo Estradense, con moitísimo perigo a portería visitante. Atención agora ao contraataque, porque chegou xa para cortar, pegando o coiro e sacando Marcos da zona de perigo, e de novo o lateral para Sallar, para Ribadumia, que viste con esa camisola amarela, pantalón negro. Atención ao fallo de Diego Castro, pode haber perigo porque estaba moi ben ubicado José Manuel, pero o seu tiro saiu moi alto sobre a portería de Toledo. Confiouse Diego, confiouse Fafú, e o balón saiu un pouquiño, xa viron alto, nesa aproximación con moito perigo a portería dese home que sacará de Toledo. Prácticamente un único home por parte de Ribadumia en ataque. Manuti, que consigue controlar. Estaba moi tapado, atención ao roubo, que pode ter de novo peligro, necesitará xente que se incorpore. Ribadumia, non hai falta, agora sí, marcou a falta de Manuti sobre Ramón, o árbitro, polo tanto, a xogada agora, balón parado, pero para Ribadumia. Aguantou moi ben Ramón, e será José Manuel o home que saque, non, deixa xa, para que sexa Borja, o home que poña de novo o coiro en movimento. Dicía que aguantou moi ben a posesión Ribadumia, buscando, agardando a chegada de compañeros. Aí vai Borja, moi pechado, meteu a cabeza a cobertura do Estradense, finalmente cedeu lateral Unai na súa incorporación, na súa chegada tamén para axudar en tarefas defensivas. Hai 2 balóns agora no campo, terán que devolver un. De novo a zona de banquiños para que saque Ribadumia. En principio, ese córner moi pechado, e atención ao gol directo, o gol que chega de Fran, minuto 5 desta primeira parte. O envío directo, gol olímpico de Fran, sorprendendo a propios e a extraños. A execución perfecta do córner, e Fran que abría conta para Ribadumia, repito, no minuto 5 de partido. Queda moito, obviamente. Amoedo longo, Damián que intenta controlar, non pode, en marcha Sello Coiro, a saque de banda. Fafú, a patada a seguir de Fafú, e hacia a zona de Julián, vai saltar Manuti, vai facer o propio agora Amoedo. Empurran aí a Unai, e ahora sí, hai falta, e polo tanto, de novo, xogada de estrategia para o Club Deportivo Estradense. Rico e Marcos, os homes que se achegan para poñer o coiro en movimento. En principio Marcos parece ter todas as papeletas, posto que é o home que xa está colocando os seus compañeiros para buscar probablemente un tiro directo. Aí vai Marcos, meteu a cabeza hacia adentro Julián, quedou o balón suelto, volve a sair o Ribadumia. Atención de novo o contraataque, chega, ou intentou chegar a Moedo, entroulle a Samún, pitou falta o colexiado, e xogouse o cartón amarelo aí a Moedo, que ia con todo, pero unha décima de segundo tarde sobre a chegada de Samún. Por lo tanto,
De novo, falta favorable a Ribadumia. Borja, o home que está colocando Coiro para o saque. Aí vai, sen maiores consecuencias nin problemas, chapou Toledo, que estaba agardando que os seus homes se colocasen para facer o saque. E de novo moi longo. Está optando o Club Deportivo Estradense, ao menos nestes primeiros minutos, levamos 8, por balóns moi longos, prácticamente non se combina, e fora de xogo. Decía que non se combina en medio campo, senón que se está buscando transicións moi longas dende a defensa hacia a zona de punta, hacia os homes máis en vanguarda, e lóxicamente eso provoca problemas a hora de control e sobre todo problemas a hora de poder ligar xogadas entre os homes que están lóxicamente moito máis marcados polos propios defensas do Ribadumia, e é que están moi metida a defensa moi cerquiña da súa área. Están ademais xa xogando a favor de marcador, e eso beneficia claramente ao equipo que defende. Aí vai Pepe Rico, intentou mover, fixo finalmente a zona de Julián, está buscando Julián compañeiros, salta por xogar con Marcos. Peiteado que se movía pola dereita. Pepe Rico busca agora precisamente a Peiteado. O centro de Peiteado quedou un pouquiño atrás, deixou para Manuti Julián, abreu este para Fafú. O centro de Fafú sacou a defensa, vai chegar dende atrás e pega fortísimo Peiteado, pero o Coiro saía desviado á dereita da portería de Juanjo. Con tranquilidade, obviamente, o gardameta de Ribadumia colocando o esférico e agardando xa que os seus homes miren para ele e vexan as posicións para o saque. Rico, que recuperou, buscou a Damián, terá que darse a volta, está intentando marcharse, non foi quen de chegar no seu recorte Damián a quedar en unha posición de centro, polo tanto quen saiu beneficiado foi o propio Ribadumia con ese rexeite que chegaba ás mans de a súa zona de portería. Vaise perder agora o Coiro para saque de portería, precisamente para o Club Deportivo Estradense. Será Toledo quen de novo mova para os seus homes. Fíxense como por diante do balón, en unhas zonas de pase máis menos cercanas non había ninguén, e polo tanto o balón longo, a zona de Damián, último en tocar, e o saque de novo para Ribadumia. Aí fora de xogo agora, senalou o auxiliar de Blanco Losada, Dieguez Novoa, ese fora de xogo. Xa move o Club Deportivo Estradense. Rico amagou, botexou pasar o Coiro, recupera a Ribadumia, corta a Moedo, presiona a Damián, a patada a seguir hacia a zona de Amoedo que saltará, meteu a cabeza o central do Estradense e a patada dende a zona defensiva directamente ás mans de Toledo, que saca agora para a subida dese home que pega de novo. Amoedo, Unai saltando, Julián que intentou facerse co sitio, Guti saiu vendo o recorte, Peiteado, en esa zona hai moitísimos homes e moitos problemas para a circulación do Coiro. Atención de novo contraataque, pero anticipou agora ben Marcos sobre a chegada complicada de José Manuel. Toledo, Julián que prolonga, corre Unai e corta a defensa, enviando directamente sin complicacións o Coiro fora Baliñas. Lateral e saque para Diego Castro, para Fafú. Julián que pide a Cheli ao Coiro, pero cortou
por segunda vez. O balón a defensa foi Iago. E de novo o lateral para Fafú. Mesmos protagonistas, mesma zona, 12 minutos, imos para 13. 1-0 perde o Club Deportivo Estradense, o mellor dito, 0-1. Unai saltando, e atención o tiro, porque estivo a piques de coller portería. Esa chegada un pouco a trancas e barrancas, pero saeu un pouquiño desviado á esquerda, precisamente da portería dese home de Juanjo, que de novo sacará dende a súa área pequena. Marcando a ubicación dos seus homes, Juanjo coa perna dereita arriba, Unai que apelexa con Rico, finalmente a patada tamén a seguir agora de Peiteado, e fíxense, saeu pois prácticamente pegado o banderín de córner zurdo da portería de Ribadumia. Dá a impresión de que os xogadores do Estradense quedaron sorprendidos, un tanto groguis, por ese gol de Ribadumia, e non teñen agora mesmo claro cal é a receita idónea para recuperar o sitio, sobre todo para xogarlle a un equipo como é o Ribadumia, que ata o momento defensivamente está sendo moi contundente, e a súa fortaleza física está marcando situacións como esta que estamos vivindo, con esa falta que facía precisamente Baliñas. É unha falta moi perigosa, sobre todo tendo en conta a zona onde estará ubicado o balón cando o árbitro autorice o saque, xa que en principio Unai parece que está sangrando pola nariz, polo tanto, mentres non pare de sangrar non poderá reincorporarse ao xogo, e momentáneamente o Club Deportivo Estradense xogará con 10 homes, mentre se atende precisamente a Unai. Hacia ali vai o auxiliar do Club Deportivo Estradense, segundo entrenador Manolo Blanco, para atender o dianteiro do Club Deportivo Estradense. Atención a falta, porque están Marcos e Damián, e calquera dos dous pode golpear. Eu incluso pensaría en Damián segundo esa opción. Non, pois foi Marcos. O balón que se pasea, sacou finalmente a defensa, corre o propio Marcos, meteu a cabeza, pode montar contraataque Ribadumia, pero xa cortou Fafú, o balón moi longo dende a súa zona de campo, as mans do gardameta de Ribadumia. Manuti que metía o pé, e agora de novo o balón á zona de Toledo, e isto vai ser unha constante. Ata o momento a defensa de Ribadumia o que fai é basicamente cortar o balón e buscar xa de primeiras os centros. Atención a Pepe Rico, porque aí chegou para o remato, quería chegar Julián, pero anticipou ben a defensa, enviaba o balón a córner. Por lo tanto, córner favorable ao Club Deportivo Estradense. Dende esa zona será Marcos probablemente o home que saque. Precisamente Marcos, home que xa está colocando coiro, de un momento a outro tamén volverá ao campo Unai. Atención ao córner. Marcos metía a cabeza como podía Baliñas, será saque de portería, no, de Ouliña, de auxiliar, que córner. O árbitro marcaba en primeira instancia saque de portería, pero o auxiliar indicaba co banderolo levantado que sería córner, e polo tanto córner favorable ao Club Deportivo Estradense. Marcos preparado xa para o saque. Aí vai Marcos, moi pechado, meteu as mans o gardameta visitante, intenta salvar, pero era difícil Samun, e finalmente de novo lateral para o Estradense. Peiteado, que se daba que saque, Rico que ya deixa, e tamén xa está Damián cerca para axudarnos a que caía precisamente Damián. O balón que chega á zona de Julián, atrás para Pepe Rico, ten máis atrás a ese home que recibe Marcos,
Polo outro lado, Diego Castro, abreu ben agora sobre o lateral zurdo, centro deste, sacou a defensa, o balón que volve de novo para Pepe Rico, continúa o asedio do Estradense, Marcos que abre agora hacia outro lado, peiteado que vai saco peito, marchase ben, hai falta sobre peiteado, sinalada polo colexiado Blanco Losada, lembremos, árbitro do colexio de Ourense. E de novo o saque para Marcos ou para Damián, os dous homes que se reparten sempre ese tipo de xogadas a balón parado dende a zona dereita do ataque. Será Marcos. Na prolongación chegou a Moedo, pero en semifallo enviou no seu remate o balón directamente fora, e polo tanto saque de portería de novo para Ribadumia. 20 minutos a piques de chegar a eles, 18:30 para ser exactos de partido. 0-1 perde no campo da Bayuca o Club Deportivo Estradense, un partido que en principio decíamos de nós que podía ser un partido cómodo pola ubicación na táboa do Ribadumia, e que ata o momento de cómodo para o Estradense non ten absolutamente nada, máis ben todo o contrario, está resultando moi difícil, cando agora hai de novo falta, porque entraba con todo a defensa de Ribadumia, Borja concretamente, sobre a posición de Julián. Marcos, e suben xa de novo as torres do Estradense, Guti e Amoedo. Aí vai o envío, e vamos a ver, porque de novo en dous tempos chapou diante do remate tamén en semifallo do propio Julián o porteiro de Ribadumia, e reinicia ou intenta reiniciar o contraataque o equipo visitante. Continúa na posesión, Manuti que a pelexa, chegou Fafu, enviou directamente a saque de lateral, moi pegadiño o banco do Club Deportivo Estradense. Iago, home que sacou, devolven ya, e agora xa o cambio total de Borja, pelexa aí Fran, non hai falta, senón de novo córner, e atención porque volve a ubicarse Fran para o saque. Ahora deixou ya en saque corto o seu compañeiro, meteron adentro, sacou un peiteado Damián que a prolonga, chegou o balón suelto a zona de Manuti, que meteu o pé a punteira prácticamente, botando o coiro fora. Ahora non optou, como fixera antes Fran, por o envío directo, o que lle costou o gol, que neste momento campea en contra do Club Deportivo Estradense. Optou por ese saque máis en corto, e a situación obviamente foi completamente distinta. Iago xogando atrás con Renda, de novo move Ribadumia, e Samún meteu dentro, non chegou por pouco Ramón. O balón tiña moitísima intención, pero faltou unha décima de segundo para que chegase o xogador de Ribadumia. Atención de novo, porque pode montar o contraataque. Roubou moi ben Ramón, mete o pé agora Guti e consigue levala ao central do Estradense. Pepe Rico que vai ao chao, envía o coiro directamente fora, cando entrará de novo no terreo de xogo dese home, que agora se incorpora Unai, logo de que se cauterizase a súa nariz, e polo tanto deixase de sangrar o dianteiro do Club Deportivo Estradense. Damián foi o último en tocar, e de novo lateral para Ribadumia. Sallar para o saque. Xunto a ele está Lucas, recibe Lucas, meteu a punteira e o balón sin dirección á zona de Amoedo, que tamén doulle para adiante, prácticamente sacando o coiro de encima.
sigue moi tolo o partido sin que ningún equipo sexa capaz de controlar claramente o xogo e polo tanto cree realmente fútbol. Está moi aberto, siguen xogando os dous equipos moi rápido pero con moi pouca precisión, e a todo momento o partido, repito, sigue aberto pero aínda con moitísimos problemas para un club deportivo estradense que sigue pouco a pouco, ou eso, a lo menos agardo, incorporando efectivos. Atención a Diego Castro, o envío, sacou o porteiro, pode chegar o gol por dúas veces Julián, e finalmente de novo o porteiro Juanjo chapou o coiro. Nova ocasión, minuto 23, e moi ben o porteiro Juanjo, o gardameta de Ribadumia, que salvou unha situación perigosísima diante de un home que non acostumbra a fallar aí, como é Julián. Diego recibe do propio Julián. Diego, Unai meteu a man, hai man clara de Unai, sinalada ben agora polo colexiado. E Baliña xunto ao coiro, deixa que se Iván o home que saque. Iván Renda. Aí vai o saque, cortou a Moedo, chega dende atrás agora Guti, patada longa de Guti a zona de Damián, cortou a defensa, e de novo é Sallar o home que intenta reorganizar o ataque do seu equipo, pero xa Marcos se fixo co balón en medio campo. Peiteado de primeira, xogou agora na saída o estradense. Vamos a ver Damián, que ten opción de un contra un, intentou buscar un pase por arriba moi complicado sobre a incorporación de Unai, e o saque de novo longo a zona de Guti, que prolonga coa cabeza para o seu gardameta. A Moedo, a esquerda, ten a Diego, a Fafú, vai intentar recibir, vamos a ver se salva, efectivamente conseguiu chegar, vai intentar un contra un, non buscou o centro, dende atrás chega Damián, foiselle un pouquiño coiro no bote, douse media volta agora Julián, pero non foi quen de engatillar ben o balón, e polo tanto saúlle moi floxiño as mans dese home que saca, de Juanjo, moi forte, e a cabeza de Diego Castro. Meteu tamén Marcos a cabeza. Ahora Diego hacia a zona do medio. Unai, que non controla, caille o balón nos pés prácticamente a Baliñas. Corre agora Fran, e hai falta de Fran, e sacou rápido estradense. Marcos, Fafú, Julián, que viña a axudar ao centro do campo, devolve para Fafú, polo medio con Marcos, peiteado, controlou peiteado, buscou a saída con Damián, non había precisión no envío, e de novo o lateral para o equipo que hoxe visita a Valluca, o Ribadumia. Marcos, Guti, buscou a Rico, foiselle un pouquiño no control, xa que agora xogou con peiteado, este move xa sobre a carreira infructuosa de Unai, e de novo o saque lateral para Ribadumia. Está tapando o Estradenso, intentando tapar o saque, acercando os xogadores á posición precisamente do home que vai sacar para tentar de recuperar canto antes o coiro. Rico abrindo sobre Diego, o balón que non colleu dirección. Atención agora a saída, porque é moi perigosa. Ven a axudar Manuti na incorporación, chega Iago xogando en medio campo agora Lucas, chegou desde atrás intentando por dúas veces levar o Club Deportivo Estradense, continúa perigo, é Samún, e agora aí fora de xogo. Dame a impresión de que Fran estaba en fora de xogo, ao menos eso sinalou o auxiliar do colexiado Martínez López, e polo tanto a xogada quedaba xa invalidada. Rico buscando a incorporación de Damián. O último en tocar foi un home de Ribadumia, e polo tanto
A mí me impresión de que ia ser lateral para o Estradense, pero no. Digo colexiado que foi o que saque lateral, pero para Ribadumia, que se sacou prácticamente Borja o balón de encima e devolvía ao Club Deportivo Estradense en campo, eso sí, do Estradense. Non quería baixar nin complicarse a vida a Borja nesa xogada. Pepe Rico, Marcos está pedindo axuda, Amoedo ten a esquerda a Fafú, dousa volta, xoga hacia Guti, ven a tentar de presionar agora os homes de medio campo de Ribadumia. Pedía falta, non asinalou o colexiado aí nesa entrada. Atención de novo o contraataque de Ribadumia, que pode ter peligro, ainda que xa se parou porque hai moi poucos homes por diante do balón. Vamos a ver a chegada, Amoedo que está tapando sobre a chegada de Ramón, e o saque xa de portería para o Club Deportivo Estradense, a piques de chegar a media hora de partido. Levamos exactamente 28 minutos e medio, prácticamente 29, y está resultando, con un guión un tanto cambiado, o partido complicado para o Club Deportivo Estradense. Rico pola dereita, ese home que recibirá agora. Damián intenta irse, está xa moi tapado, dousa volta, es de novo lateral para Estradense, peiteado, pide por detrás Rico, recibe, no, perdón, Marcos recibe, buscou agora a Damián, este xoga con Rico, do outro lado está Diego Castro, hacia él envía Rico, deixa pasar para Julián, Diego volve de novo para él, o movimento hacia Manuti, está tocando agora o Estradense, na zona de atrás chegaba Damián, meteu a cabeza a defensa visitante, concretamente Sallar, e o coiro directamente a córner. Marcos, que vai directamente para facer o saque, e de novo a incorporación dos dos centrais do Club Deportivo Estradense para intentar buscar un remate de cabeza dentro de área. Aí vai Marcos, o balón hacia o punto de penalti, saltou aí Guti, chegou a Moedo, engatillou en semifallo e finalmente volve a sacar a defensa sin complicarse a vida o lateral para o Club Deportivo Estradense. E xa Diego Fafú que vai a sacar, recibía de Amoedo, sacou para Julián. De novo chega o coiro, o centro, sacou a defensa, Pepe Rico que vai recuperar, move hacia peiteado, abre este de novo con Damián, Pepe Rico que intentou chegar, Damián que apelexa, finalmente meteu o pé defensivamente peiteado, e falta que sinala o colexiado favorable o Club Deportivo, perdón, en contra do Club Deportivo Estradense, favorable ao Ribadumia. Manuti que se marchou moi ben de dous homes, hai falta e cartón amarelo para José Manuel, o primeiro cartón amarelo do partido cando empeza a chover intensamente na Bayuca. Agora mesmo está caíndo auga de maneira intensa na Bayuca, e atención de novo ao saque ao lado do coiro, xame Marcos, Fafú, e dicir que tamén Guti, pero xa directamente o que fixo o Estradense foi sacar o tal un saque máis en curto. Amoedo que se marcha, sigue presionado Amoedo, non topa xogadores a quen pasar con claridade. Agora na recuperación tres homes do Estradense, o propio Amoedo, a pelexa é moi dura e finalmente lateral para o Club Deportivo Estradense. Diego Castro, Manuti que está cerca para recibir, tamén ese home Marcos, deixa que corra o coiro, busca a Damián, aí esperou Damián que chegase o balón, e finalmente, afortunadamente para o Estradense, non foi quen de controlar Ribadumia e foise tamén hacia o lateral. Marcos, sin dirección, envío de Marcos, marchouse ben agora, atención, o Ribadumia, e finalmente
marchouse o balón fora. Señala falta de peiteado sobre Fran. Primeiro deixou o árbitro a lei da ventaxe por si o coiro non saía, pero unha vez que xa saíra aplicou, creo que perfectamente, a lei da ventaxe o árbitro e sinalou esa falta favorable a Ribadumia. Saque moi longo, o último en tocar foi Ramón, e agora será lateral para o Estradense. Na súa zona de lateral dereito, peiteado que saca Pepe Rico, devolve ya, peiteado que mete como pode o balón dentro xa de campo. Na saída Damián, está moi tapado, terá que darse a volta, houbo falta, caeu Damián e estáse solicitando ao colexiado cartón por esa entrada sobre Damián. Non o considera así o árbitro. Pois sí, agora sí, cartón amarelo. E dame impresión a min que sobre Samún, porque enseñou o grupo unha vez máis o cartón, e eu creo que era Samún o home que recibía ese cartón amarelo. No minuto 34 de primeira metade, lembremos, perde o Club Deportivo Estradense por 1-0. Julián, que vai intentar controlar. Foiselle un pouquiño, está moi tapado, ven a apoiar Diego por detrás, Fafú, marchouse de novo Diego, sigue na mesma zona, ahora caeu Diego e será falta. Din os homes de Ribadumia que se tirou Fafú, e será falta, e ademais falta de novo perigosa, con un envío que pode ser directo de Marcos a portería de Juanjo. Un córner un pouquiño aberto, e dende aí pode intentar buscar portería de maneira directa ao Club Deportivo Estradense. Juanjo preparado para o envío, e vai moi cerrado, e o balón que fai un estrano, golpea en dous homes e finalmente sai a córner. O propio Marcos que sacará, colocando o céspede do campo. Aí vai o envío, meteu Juanjo, o balón que queda para Rico, golpeou como puido Rico, e de novo lateral para o Club Deportivo Estradense. E Diego Castro que ven para o saque, pero xa anticipou Marcos buscando a Julián. Non se pode dar a volta, está moi tapado, deixa para o envío de Marcos, o balón que pasa, saca a defensa, chega dende atrás, agora pegando Marcos, pois prácticamente como lle viña, e de novo saque de portería para Ribadumia. Empresa, lóxicamente, vai polo coiro o gardameta visitante Juanjo. 36 minutos que se cumplen agora mesmo de primeira metade. Lembremos, Club Deportivo Estradense 0, Ribadumia 1. Un gol moi bonito do Ribadumia, que ata o momento é o único que campea no electrónico da Bayuca, no marcador da Bayuca. Marcos, la patada a seguir, corre aí corría intentando chegar Unai, provocou ese saque lateral. Ahora é Rico o que ten dificultades para controlar, lóxicamente, sacarlo moi rápido, pillouno en media carreira, chegou peiteado, caeu o lateral, e imos ver porque será cartón amarelo para o xogador de Ribadumia, probablemente. Eso é o que están pedindo os xogadores do Estradense. Debemos ver o cartón para o xogador, efectivamente, de Ribadumia, concretamente para Borja. Cartón amarelo, minuto 37 de primeira metade. De novo o envío de Marcos, probablemente buscando
unha cabeza afortunada dentro de área. Aí vai Marcos, moi pechado, sacou a defensa. Fafú que devolve a zona de ninguén. Pegou agora a seguir o balón o medio campo de Ribadumia. Patada agora hacia o outro lado foi da defensa do Estradense. E finalmente a trancas e barrancas Juanjo, primeiro levando coiro e logo tirándose xa para collelo dentro de área, anula calquer opción de peligro. Longuísimo saque de Juanjo. A cabeza hacia o centro do campo foi de Amoedo. E a patada, a zona de ninguén, volve o coiro a posesión do Estradense. E de novo saque para Óscar Toledo. Unai, que metía o pé, baixou Marcos, xoga Diego, buscaba Julián, cortou ben agora a defensa. E de novo Fafú para o saque. Julián, moi tapado, marchouse Julián, busca o centro, ahora está moi aberto, intentará chegar Damián, vamos a ver se o consigue. Finalmente saera o coiro xa. O movimento xa é lateral, pero para sallar para Ribadumia. A patada de Lucas a zona de ninguén. E o de novo lateral para Peiteado, para o Club Deportivo Estradense. Marcos que se chega solicitando o balón. Peiteado que está buscando xogadores por diante, saca longo hacia a zona de Unai, tamén a de Damián. Finalmente hai un pequeno lío de xogadores aí. Vamos a ver porque hai falta. O colexiado sacou rápido o Club Deportivo Estradense. Marcos concretamente buscaba a Julián, pero sen demasiada precisión. Diego Castro que devolve para Amoedo, pero non hai precisión agora do central no envío de novo. E cortou a defensa, longuísimo a zona de Toledo. E que o único home que estaba en zona de perigo do Estradense era Samún, o dorsal número 10, pero era prácticamente imposible que chegase a ese envío dende a súa defensa. Amoedo, moi longo, a pelexa no medio campo é moi difícil, posto que o balón apenas toca o chavo aí, senón que se está movendo cando agora cae o Peiteado. E agora sí, marca o colexiado falta e pedía Pepe Rico cartón por xogo peligroso sobre Peiteado. Decía que o balón apenas toca o campo, apenas toca o pasto, e polo tanto para os xogadores de medio campo é moi complicado poder efectuar pases con certa precisión, ou ao menos buscar compañeiros desmarcados, xa que apenas hai espacios nos que moverse. Julián gaña metros, xoga atrás con Marcos, no outro lado ten a Peiteado, recibe o lateral dereito, vai a apoiar Pepe Rico, devolve para Marcos, este abre hacia a zona de Diego Castro, de lado a lado o Club Deportivo Estradense. Manuti tapado, xoga con Pepe Rico, a dereita ten a Peiteado, opta por darse a volta, busca o envío hacia Fafú, intenta xogar con Julián, de novo para el o coiro dentro, Fafú, e chapou Juanjo para Ribadumia. Gran ocasión agora de novo para o Club Deportivo Estradense, minuto 41 e medio. Chegou moi ben Fafú para o remate, pero tamén respondeu perfectamente o gardameta visitante. A verdade é que daba intención, pero non ia, demasiado floxo, demasiado colocado, digo, o envío de Diego Castro. É bastante floxo. Atención agora, porque de novo pode haber peligro. O movimento en ataque para José Manuel. Chegou para o corte Fafú, está nese lado moi activo. Hai falta, creo que cartón amarelo para Ramón. Efectivamente, cartón amarelo para Ramón, que deixaba o pé e derrubaba a Fafú.
Amoedo, que sacará, quedan 2 minutos e medio para que se cumplan os 45 da primeira metade. O estradense que intenta buscar un gol para chegar, algo menos, ao intermedio con outra cara, unha cara máis positiva. Julián, a esquerda está Diego, non o dobla, busca a saída individual Julián, o centro, sacou a defensa, o balón que chega a zona de Marcos, vai saco peito, Manuti, de novo Marcos, no outro lado, estaba intentando incorporarse Damián, pero o balón chegou en semibote xa directamente a posesión de Juanjo, e saca de novo longuísimo o porteiro de Ribadumia. Fíxense, tan longo que botou o balón unha vez e foise directamente para saque de portería, que cruzou todo o campo, e non é pequeno precisamente o campo do Club Deportivo Estradense. Óscar, que pega, prolonga Rico, volve a xogar coa cabeza Rico, envía o balón directamente fora. Polo tanto, de novo, lateral para Ribadumia, e Sallar, o home que se prepara para facelo. Vai José Manuel a roupar, opta por buscar unha prolongación. Atención agora a xogada, é Ramón, e hai falta de Guti sobre Ramón. Polo tanto, nova xogada de estrategia, balón parado para Ribadumia. En último minuto, mas lógicamente o que desconte o colexiado desta primeira metade. Atención ao saque, moi pechado de novo, e directamente agora as mans de Óscar Toledo, que se tirou o chao para controlar esa cousa hacia a zona de Pepe Rico, que resbalaba no envío hacia Damián. Pelexa Damián, e será lateral para Ribadumia. Un minuto, descontará o colexiado, segundo ben de indicar ya banquiño. E finalmente todo parece indicar que terminará a primeira parte con este resultado, que non é nada bo para o Club Deportivo Estradense, ainda que tamén é certo, cando agora bota o balón directamente fora Ribadumia, é certo, digo, que o colexiado marcou un minuto, pero pode alongar un pouquiño máis, así que imos ver. Pepe Rico intentando beixar, o balón que queda un pouco suelto, sacou a defensa, a Moedo, tirou a Moedo, moi lonxano, o balón moi arriba, e o colexiado que pide o balón para o saque, despois de mirar o reloxo, que quere decir que prácticamente cando saque de portería Juanjo pitará o final da primeira metade. Dame esa impresión, lógicamente. Dilla Juanjo que apure, e que o tempo xa está cumplido. Sacou Juanjo, longo, cortou o mediocampo do Estradense. Final da primeira metade, remata co resultado de Ribadumia 1, Club Deportivo Estradense 0, ou mellor dito, Estradense, Club Deportivo Estradense 0, Ribadumia 1, un resultado sorpresa momentáneamente na Valluca, e xogadores a túnel de vestiarios. Volverémonos tamén xa nuns minutos, será para contarlles na segunda parte o que agardamos é xa unha remontada do Club Deportivo Estradense neste encontro que ata o momento está resultando sorpresivo no seu desenvolvemento para o propio equipo vermello, para o equipo estradense. O dito, volvemos nuns minutos, será na segunda parte. Ata agora mesmo. Saúdos de novo, a piques de principiar a segunda metade neste partido. Lembremos que perde no seu campo o Club Deportivo Estradense, está saltando a sorpresa na Valluca diante do Ribadumia. O resultado ao final dos primeiros 45 foi de Estradense 0, Ribadumia 1. Un gol olímpico, un gol de córner, pero sobre todo un gol que sentou como un xerro de auga fría, e nunca mellor dito por aquilo de que está unha tarde verdadeiramente fría na Valluca, e sobre todo no ánimo do Club Deportivo Estradense, que se conxelou literalmente.
Saltan xa, están empezando a saltar os xogadores do Estradense. Estaba vendo se hai algún cambio. En principio non vexo ningún no Club Deportivo Estradense, por lo tanto serán os mesmo 11 que iniciaba o partido. E fago propio, estou tamén mirando os xogadores de Ribadumia. En principio tampouco vexo ningún cambio no Ribadumia. Por lo tanto, os mesmos 11, lembrámonos moi rapidamente: Toledo, Peiteado, Fafú, Amoedo, Guti, Marcos, Manuti, Rico, Julián, Unai e Damián polo Club Deportivo Estradense. Cando anuncian un, pois estaba eu pendiente, non vía ningún. Pois sí, están anunciando un cambio, e é concretamente o de Unai por Nando. Por lo tanto, sí hai un cambio no Club Deportivo Estradense. É que o Nando, o xogador número 12, aínda non salida, está precisamente a piques de entrar agora no terreo de xogo. E efectivamente incorpórase Nando, e o home que non estaba é Unai. Cambio, por lo tanto, no Club Deportivo Estradense para esta segunda metade. A piques, por lo tanto, de principiar xa. Arranca agora mesmo a segunda metade. Puxemos cronómetro en marcha. E Guti que baixa, tocando o Estradense, Amoedo hacia a zona de Diego Castro. Levantouse un poquinho o balón, e de novo agora intentando buscar homes por diante os xogadores de medio campo do Estradense. A presión de Julián, a patada a seguir da defensa, a resposta tamén prácticamente en semifallo de Amoedo, e de novo lateral en banda dereita para o equipo visitante, para Ribadumia, que moveu xa con Borja. Cortou Manuti, Diego Castro, o balón pelexado no medio campo, e falta favorable ao Club Deportivo Estradense. Rico que deixa para Marcos, que será probablemente o home que saque esa falta unha vez que o balón se pare no punto exacto que indicaba o colexiado do partido. Marcos pedindo a distancia da barreira, e atención ao saque, que pode ter moito perigo. Aí vai Marcos, directo, e despois de botar chapou Juanjo, que fixo aí un alarde de reflexos. Sacou mal ahora o porteiro visitante, pero sigue a posesión, pegou hacia arriba como lleviño o coiro. Agora Samu, e finalmente sacou Peiteado para o Club Deportivo Estradense. O propio Peiteado intentou xogar con Pepe Rico, pelexouna por dúas veces o lateral do Estradense. Julián que estaba agardando, Manuti que baixa, xoga con Fafú, abreu para Damián, de novo para Fafú, sacou agora a defensa. Marcos que consigue baixar, atrás con Amoedo, Pepe Rico, por detrás ten a Guti, dous a volta para buscar a este home, a Peiteado, atrás de novo o coiro, e finalmente Guti, que mandou unha patada prácticamente directa ás mans de Juanjo, sen ninguna opción de perigo para a portería de Ribadumia. E o saque directamente fora de Juanjo, devolve a posesión o Club Deportivo Estradense. Sabiron como intentou sacar longo, meteu Rico pé, o balón suelto aínda, baixou Diego Castro, engatillou como lle viña, pero sin dirección o lateral do Club Deportivo Estradense. Por lo tanto, de novo saque de portería para Juanjo. Saltará Manuti, baixou agora no medio campo Ribadumia, patada longa, corre Amoedo e cede ca cabeza para a salida de un Óscar Toledo, que buscou xa rápido a Diego Castro, salvou in extremis o lateral do Estradense. Julián que intenta marcharse, dobla Diego Castro, un contra un de Julián, quedouselle o balón trabado, sigue Fafú, buscou atrás agora a chegada o apoio de Damián, pero
moi difícil xa para o control do balón que se perde en lateral para Ribadumia. Un saque de novo en campo propio, el longo de Ribadumia. Prolongación que recupera o estradense. Manuti atrás, Marcos peiteado, meteu longo hacia a zona de Rico, pero o balón é demasiado longo e agora intenta chegar o propio peiteado, non hai falta e finalmente leva a peiteado. Xogou con Marcos, este atrás para Moedo, abreu para Diego Castro, fai o apoio Marcos, recibe tamén Damián, intentou xogar con Manuti, non houbo precisión no envío, non houbo dirección e a patada a zona de ninguén chega para peiteado. Había falta, xogo perigoso de Fran, que ahora sí señalou o colexiado, que para mí sigue tendo unha boa actuación. Deixou en primeiro lugar a lei da vantaxe, logo pitou cando se dou conta de que non había opción xa para xogar para o Club Deportivo Estradense. Julián, Pepe Rico abrindo atención sobre a carreira, que non foi quen de chegar de Nando, e polo tanto o lateral en zona xa de lateral zurdo para ese home que agora volve a pegar prácticamente como lle ven, e Guti que deixa que saia para o saque de novo para peiteado. Rico que ven para o apoio, ayer vai o Coiro, intenta entre tres homens marcharse, non foi quen de conseguilo. Fran que a leva, meteu ou intentou meter hacia a zona de medio campo, podía haber falta, non sinala o colexiado, vai a tapar a Moedo, corre tamén Diego Castro, o Coiro que queda dentro de área para o lateral do Estradense, saca Manuti. Agora intentando buscar a Julián, no rexeite por dúas veces, volve a zona de Ribadumia, levou na Pepe Rico, Manuti con el, consigue Manuti, aguantou a tarascada o medio centro do Estradense. Abreu agora, ven de novo a recepción para Manuti, que recibía perfectamente de Nando, pero xa viron como despois era moi difícil que pudera controlar e avanzar metros o Club Deportivo Estradense. Peiteado, Marcos, Fafú, intentou un centro, pegou na espalda de José Manuel, e xa o saque de novo para Moedo. Marcos, Rico a dereita, ten a ese home que recibirá, peiteado por diante, o centro moi pasado, Damián que intenta chegar, foise o balón e conseguiu aguantalo prácticamente pegado ao córner. E agora saque de portería de o colexiado, co último en tocar foi precisamente Damián. Saque de portería para Ribadumia. Juanjo colocando o balón. Estrada Televisión, a televisión da Estrada, a televisión do deporte, xa saben, vivindo os partidos do Club Deportivo Estradense, sempre por xentileza de Pastelería Mimela e da Concellería de Deportes do Concello da Estrada. Gracias a esas dúas entidades, vostedes teñen a oportunidade de vivir os partidos do Club Deportivo Estradense íntegramente, sendo testemunhas, ou eso agardamos, de un ano que pode ser histórico para o clube, o ano de volta a terceira división, ou sí, que permanentemente estamos acuñando, neste caso, para esta tempada do Estradense. Sallar, que saca o balón para Moedo, Marcos que prolonga, intentou chegar Nando, quedouse o balón un poquinho curto, finalmente Pepe Rico que a punta da bota conseguiu leválo, a dereita ten a Nando, opta por xogar precisamente con este home, métese Pepe Rico na diagonal, Manuti pode tirar, o envío de Manuti moi desviado,
á esquerda da portería de Juanjo. Non atopou Manuti portería, quedou ubicado para o disparo, pero se oye moi desviado e sin maiores problemas para Juanjo, o porteiro de Ribadumia, que xa sacou unha prolongación de Fran. Chega Guti para defender, continúa a posesión, marchouse moi ben agora Fran. Ricos, Guti, sigue elevando, atención Ribadumia, Fran que intenta chegar, vai a corte, aí a Moedo, meteuse a Moedo, xoga xa para que saque de portería Óscar Toledo, o gardameta do Club Deportivo Estradense. Tapou ben na saída a Moedo o balón e xogou despois rápido para Toledo, que agora sí buscou o centro do campo co seu saque, cortou a defensa, chegou Pepe Rico, balón suelto á zona de ninguén e as mans de Juanjo, ou os pés, que agora sí, diante da presencia de Julián, opta por sacar longo, moi longo, unha vez máis en semifallo, e o balón para o Estradense. Damián intentando irse, quedouselle na espuela o balón, e de novo o ataque para o equipo de Ribadumia, o centro que non colle dirección e será saque de portería para o Club Deportivo Estradense. Toledo, que sacou con Amoedo, este buscou a Guti, de novo Amoedo en esa zona. Non presionan os homes de Ribadumia, saben lógicamente que a zona de máis perigo é medio campo, non tanto na zona defensiva do Estradense, e aí no medio campo é onde as liñas xuntanse moitísimo e hai moitos problemas para que circule o balón con certo criterio e efectividade. Nando intentando xogar de primeira con Pepe Rico, o balón que se lle quedou atrás, atención que pode haber perigo de novo, chegou para o corte Diego Castro e será cartón amarelo, imos ver para Manuti. Debeu protestar Manuti a xogada, sinceramente eu non vin a situación da falta, pero senalou na o colexiado e polo tanto ele é o que decide e ele é o que manda. De nova falta perigosa, a pesar de estar moi lonxe da portería do Estradense. Hai que lembrar sempre que o campo está moi perigoso. Borja, o home que vai lanzar, aí vai o envío, botou e chegou ás mans de Toledo, arriscou aí a defensa do Estradense, deixou que o balón botase, nin quixo meter a cabeza, e agora perdeu Marcos, sae ben Ribadumia, atención á chegada de Fran, con el peiteado, balón que se vai, e será saque de portería. Toledo para o saque. E fíxense como hai que sacar sempre moi longo, porque os xogadores do Estradense vanse todos ao centro do campo. Levantou o banderín o auxiliar e aí fora de xogo volverá o balón a pé do Estradense. Dicíelles que unha vez que está o balón en saque de portería para o Estradense, prácticamente en todas as xogadas os xogadores do Club Deportivo Estradense vanse moi lonxe, buscan a zona de medio campo e imposibilitan sair prácticamente co balón dende atrás xogado. Unha situación que se repite prácticamente, que se calca os últimos partidos do Club Deportivo Estradense, cando agora o balón saeu a Nacional 640, pero que obviamente o equipo do Estradense perxudica, posto que non poden facer xogadas de combinación, salvo en zona xa de moitísima presencia de xogadores rivais. Moi directo está xogando o Estradense, pero eso tamén facilita as cousas para que a defensa visitante, en este caso, teña sempre o balón de cara en máis opcións a hora, porque xa simplemente polo feito de
de estar máis xogadores en zona defensiva fai que vexan moito máis claras as posibilidades de cortar as xogadas de ataque do Club Deportivo Estradense. Como nesta ocasión, falta e o saque larguísimo de novo hacia a zona de Fran. Saltou Guti, o balón que queda perdido no medio dos xogadores, finalmente meteu o pé Guti, corre Damián para intentar baixar, deixa que pase o coiro hacia a zona de Diego Castro, leva finalmente agora o Estradense, Manuti, marchou de dous homes, non conseguiu xa salir do terceiro, pero había falta. Falta e saque de novo favorable ao Club Deportivo Estradense. E Marcos colocando unha vez máis o esférico para efectuar o saque. Incorpórase Nando xa ao ataque, fai o propio Amoedo. Como sempre, os homes altos e o balón que se colgará. Aí vai o envío e directamente ás mans de novo de Juanjo. A todo momento moi seguro en todas as súas intervencións Juanjo, e chapando balóns ás veces difíciles, como ese último que botaba prácticamente en área pequena, o risco que eso conleva de que colla velocidade ou faga calquer tipo de estrano. Marchouse ben agora aí Ribadumia. Finalmente Pepe Rico, que chegou tamén para meter o pé, pero continúa a posesión para o equipo visitante. Corre Fran, tamén peiteado, deixa que se marche o lateral do Club Deportivo Estradense diante da presencia de Fran. E de novo lateral e saque de peiteado hacia a zona de Rico. A patada a seguir de Rico. Julián que pelexa, hai falta, empurraban a Julián. Sacou rápido Pepe Rico para Nando, vamos a ver se consigue chegar, o balón moi largo. Finalmente chegou Nando e será lateral, perdón, saque de esquina para o Club Deportivo Estradense. O propio Nando preparado para o saque, non deixa que sexa Marcos o home que saque. Coloca xa Marcos o coiro. De novo saque de portería. Protestan os xogadores do Estradense. O saque de portería que marcou o colexiado. E cambio no Club Deportivo Estradense. Dous cambios, dous homes que se incorporarán ao terreo de xogo. Concretamente Damián, que se marcha, e tamén Guti. Entran Vicente e Iván. Vicente e Iván, que se incorporan en este momento justamente a falta de 27 minutos para rematar o partido. Minuto 62, polo tanto 63 realmente. E atención porque agarraron aí o lateral apeiteado por parte do Club Deportivo Estradense. E Marcos que sacará. A patada longa de Marcos. Julián, que a trancas e barrancas conseguiu controlar. Fafú, que doblaba sobre a chegada de Nando, o pase de Nando. E de novo Fafú que saca atrás para Amoedo. Abreu Amoedo xa no saque sobre a zona de Iván. Buscaba a Pepe Rico, o balón quedou corto, cortou a defensa. E de novo agora arriba Dumia, que intenta reorganizar as súas liñas. A patada longa, a zona de Amoedo. Amoedo que se dá a volta, xoga con Fafú. Este opta por buscar a Manuti. Atrás de novo Amoedo. Cambio total, a zona de Vicente. Cortou a defensa. El lateral para o Club Deportivo Estradense, peiteado que saca para Pepe Rico.
devolve ya. Está pedindo no medio Iván, opta peiteado por buscar unha prolongación sobre a zona de Vicente. Pelexa Vicente, leva a defensa e finalmente a propia presión de Vicente obligou a ese envío lateral para o Club Deportivo Estradense. Peiteado que sacará dende a banda. Aí vai o saque. Levou unha de máis agora. Ven con elegancia a defensa de Ribadumia. Marcos que corta no medio. Responde coa cabeza Sallar. O balón suelto. Moi lonxano o envío agora de Julián a zona dese home que sacaba, de Juanjo. Cortou a Moedo. Pepe Rico que sigue pelexando no medio do campo. Finalmente consigue levar a Fran. Meteu o pé aí defensivamente. Ben agora o Club Deportivo Estradense. E Fafú que a controla. O lateral zurdo do Club Deportivo Estradense, moi tapado, opta por xogar hacia Marcos. Vicente. Atención, un contra un de Vicente. Marchouse ben de dous homes, vai buscar o centro. Dentro de área non tivo opción a darse a volta nesa xogada Nando. E de novo volve a intentar atacar con todo o Club Deportivo Estradense. A falta de 24 minutos para que remate o partido. O Estradense que está presionando máis, tentando de buscar o empate como paso previo, lógicamente, a tentar de amarrar os 3 puntos de un partido. Atención a Julián, porque finalmente cortou en 2 tempos a defensa. Non quixo agora os deuses do fútbol facilitar a xogada de ataque do Club Deportivo Estradense. E agora o balón demasiado alto e directamente fora. Tranquiliza Juanjo para o seu equipo. Marcándolle xa os seus homes. Juanjo saque. Manuti que salta. O balón suelto de novo no medio. A patada a seguir a zona de Fran. Cortou peiteado. Chegou para o apoio Vicente. Pepe Rico apoia pola izquierda. Sigue Vicente. Xoga agora con Manuti. Abreu Manuti. Pode chegar ao centro. E Juanjo que chapou sen maiores problemas diante de ese centro de Nando. Iván que está pelexando. Non hai falta. E agora tampouco houve dirección no envío. Cando temos cambio no equipo de Ribadumia, en principio dá a impresión de que entrará concretamente Manu, dorsal número 14, e imos ver quen é o home que abandona o terreo de xogo. Bueno, hai un doble cambio, concretamente con os dorsais 12 e 14, concretamente Julio e Manu por Samun, e imos ver que é o seguinte e tamén por José Manuel. Por lo tanto, os 2 cambios que fai justamente no minuto 68 de partido o adestrador o visitante Ricardo Dios. Marcos que abría, fixose un lío, unha xogada curiosa. Va Moedo, o balón pegáballe na espuela e quedaba suelto. Julián que intenta prolongar e fora de xogo. Levantou o banderín o colexiado auxiliar Martínez López e polo tanto a xogada quedaba invalidada. Marcos
saltando de cabeza, pero sin demasiada concreción, ainda que afortunadamente o envío directo de Julio nesa prolongación foi directamente ás mans de Toledo. Sigue a posesión de Ribadumia, o balón que se vai perder en saque lateral para o Club Deportivo Estradense. Fafú. Nando, que estaba pelexando no medio de dous homes, leva de novo Ribadumia, move, hai falta, non asinala no colexiado, era Iván o que estaba presionando, intenta chegar, pero había fora de xogo agora de Fran, e polo tanto xa xogada invalidada, sacou rápido o Estradense de novo, peiteado, cortou, posto que realmente o balón non levaba unha dirección de pase clara, e sen maiores problemas a defensa visitante, de novo xogando o Estradense. Pepe Rico que intenta chegar, corta a defensa, a zona de Amoedo, Diego Castro, Manuti xogando agora hacia o outro lado, cambio total, Vicente que consigue controlar, o un contra un de Vicente, sigue o xogador do Estradense, busca o centro hacia o segundo, e aí o remate de Julián foise alto, e polo tanto xa remata sen maiores complicacións a xogada. Juanjo para o saque. Rico, Vicente, sigue a presión de Vicente, leva agora Fran, intentando, agarraron aí a peiteado, e de novo Pepe Rico que saca rápido, buscando o lado contrario a incorporación de Fafú, pero o balón botou e foise directamente fora. Cando quedan 20 minutos, 19 para ser exactos, para o remate do partido, e, lóxicamente, o que engada o colexiado. Julián, o movimento doblando de Amoedo, sacou a defensa, sigue o intento de posesión do Club Deportivo Estradense, e finalmente Pepe Rico tocando con Vicente, de novo devolve ya Pepe Rico, Iván, Amoedo, Diego Castro que recibe de Nando, está combinando un poquinho mellor ao Estradense, inténtase marchar Fafú, o centro de Fafú, sacou a defensa e de novo saca o intenta salir pola banda dereita. Ribadumia cortou de primeiras, agora aí ven o Estradense, pedían falta, na concedía o colexiado, o cambio total, o centro ao menos non atopou tampouco ningún home por diante do coiro, e polo tanto directamente a saque de portería para Juanjo. O gardameta visitante colocando os seus homes. Vicente saltando en o medio, meteu o pepeiteado, fixo propio a defensa visitante, e agora directamente o balón de novo ás mans do gardameta de Juanjo, presionado tímidamente por Julián. Sacou longuísimo Manuti que intentará saltar, meteu a cabeza Manuti, Pepe Rico que prolonga sobre Julián, cortou a defensa de novo, mete o balón hacia a banda, aí pelexa, eleva a Manuti, Amoedo ten campo polo outro lado, está buscando abrir agora o xogo, Nando, Vicente que recibe, doblou no peiteado, volve o balón para hacia o outro lado, o bote foiselle, non foi o bote, non foi o control do bote Fafú, senón que deixou que lle botase unha vez que se lle botou o balón. A verdade é que xa iba moi alto e que era moi difícil controlar para o lateral zurdo do Club Deportivo Estradense. Manuti, Diego Castro, Fafú, Amoedo, o envío de Amoedo sin dirección,
intentaba, que creo que buscar a Vicente no outro lado, pero saeulle pois un centro ás mans dese home que sacaba, de Juanjo. O balón suelto que queda no medio de novo para o estradense. Marchouse ben Iván, xogou agora con Nando, dobla Fafú, leva o lateral zurdo, volveu a intentar levar, levouna ben Iván, deixa para Fafú, agora atrás de novo o envío de Fafú e hacia a zona de Nando, pero non levaba boa dirección, foise fora e polo tanto saque de novo para Ribadumia e de novo Iago o home que moverá. Vicente que vai a pelesa no centro do campo, balón suelto. Marcos deixa para Toledo, presiona tímidamente tamén Ribadumia e volve a sair peiteado Manuti, tirándose para Amoedo. O cambio total de Amoedo, de novo sin dirección e de novo directamente fora para saque de portería. Cando entramos en 15 últimos minutos e lógicamente o que desconte o colexiado para o remate de un partido que sigue complicado, moi trabado para un club deportivo estradense que non se conseguiu refacer da sorpresa dese gol e por suposto que sigue tentando, eso sí, de buscar a chave que permite abrir a portería de un equipo que chegou aquí disposto inicialmente a non perder, topouse con un gol e agora mesmo empeza a pensar que pode levarse incluso os 3 puntos da Valluca. Marcos para o saque de córner e arriba de novo todo o equipo. Aí vai Marcos, meteu a cabeza concretamente Lucas e o córner dende o outro lado para o Club Deportivo Estradense. Nando que deixa xa para que de novo sea Marcos o home que saque dende o lado esquerdo do ataque do Club Deportivo Estradense, a dereita da portería de Juanjo. Aí vai o envío, o balón quedou na frontal, sacou a defensa de patada a seguir e foise o lateral de novo para saque do estradense Vicente, que deixará xa para peiteado. De novo intentará o estradense un saque longo. Aí vai dentro o balón, ten que darse a volta, ahora era moito máis complicado. Fafú intentando xogar dentro, quedouselle o balón moi atrás a Nando. E atención agora a saída, porque só o home que ten o balón estaba por diante del, o xogador de Ribadumia concretamente era Julio, non tiña ninguén máis. Cortou aí Marcos e o balón de novo en lateral para Ribadumia, cando hai un novo cambio no equipo visitante. Concretamente entrará José, o dorsal número 15, e veremos quen é o home que sale. Dame impresión de que Fran, justamente o cambio que fai Ribadumia a falta de 13 minutos para terminar o partido, o ao menos os 90 regulamentarios, xa que, como sempre lles digo, ata que o árbitro pita hai partido. Peiteado por diante, tiña a varios homes, entre eles optou sin embargo por xogar máis hacia atrás. Manuti, Iván abrindo sobre a zona e hai falta que sinala o colexiado por esa entrada de Vicente de peiteado, unha entrada ao limón
que é falta favorable a Ribadumia. O saque moi longo de novo, no bote beneficiou a Ribadumia, corre para intentar chegar Manu, o balón fora, que xa sacou Fafú. A Moedo, Julián que corre, iso é un pequeno lío aí a defensa co balón. Nando, o balón atrás, non había ninguén para acompañar a Nando e sacou de novo o balón fora directamente a defensa de Ribadumia, que lóxicamente a medida que pasan os minutos está notando máis a presión e os propios nervios de sentirse posibles gañadores do partido. Vicente, o centro, pegou nun xogador de Ribadumia, será córner. Concretamente, non me impresión a min de que foi Borja, o home no que tocou o coiro. E corre para o saque xa Marcos de novo para o Club Deportivo Estradense. Aí vai o saque, prolongou a defensa, sae a atención ao contraataque de Ribadumia, está completamente solo ese home que corría. Hai falta e imos ver porque ademais probablemente cartón nesa xogada para Manu. Cando quedan exactamente 9 minutos e medio para o remate do partido. Lembremos o resultado en Estrada Televisión: Club Deportivo Estradense 0, Ribadumia unha sorpresa que salta na Bayuca momentáneamente de los aficionados que non o creen. Peiteado, movendo con Vicente, Manuti, Iván, xogando por dentro, Julián, Pepe Rico, a dereita ten a Vicente, chega o balón a Vicente, engatillou Vicente como lle viña, e ademais cartón amarelo agora para un xogador de Ribadumia por protestar algunha xogada, e cartón vermello porque era a segunda, e polo tanto os últimos minutos quedará con 10 Ribadumia complicando, e de que maneira, lóxicamente, os últimos minutos do equipo hoxe visitante. Segundo, cartón amarelo, a expulsión de Baliñas. Dame impresión a min de que Baliñas, non coñezo físicamente os xogadores, pero en todo caso non é Baliñas, senón concretamente era Borja, o dorsal número 8, e quedará con 10 homes Ribadumia nos últimos minutos de encontro. Juanjo sacando arriba, Manuti, baixou Julián o coiro, movendo xa de novo o Club Deportivo Estradense, tentando Iván de buscar máis espacios. Fafú que chega, que leva o balón a trancas e a barrancas, cae Fafú e hai falta, e de novo cartón amarelo e cartón vermello, en este caso directo, para o xogador de Ribadumia, para José. Polo tanto, ahora con 9 homes quedará Ribadumia nos últimos 7 minutos, pero José aínda non abandonou o campo. Debimos ver agora como se desenvolven estes últimos minutos cando hai ademais falta favorable ao Club Deportivo Estradense. Bueno, imos ver o envío
directamente sai o balón por detrás da portería e saque de portería que señala o colexiado favorable a Ribadumia. Enfadouse Oreiro co auxiliar e sacou xa rápido Ribadumia e de novo o movimento xa en ataque para o Club Deportivo Estradense. Vicente peiteado que dobla, Vicente que para o coido, xoga atrás con Manuti, máis atrás con Marcos, pide no outro lado e recibe Diego Castro. Fafú intentou facer unha parede, quedouse o balón moi curto, sale de novo Ribadumia na xogada individual, consigue recuperar e hai falta agora de Iago sobre Fafú. Manuti, Vicente está a dereita, Manuti opta por cambiar hacia a súa zurda sin dirección ao balón e de novo recupera o Club Deportivo Estradense. Manuti, Vicente, peiteado dobla, busca peiteado, chega antes a cortar Fran e de novo o saque favorable o equipo do Club Deportivo Estradense cando se vai producir un novo cambio. Vai a salir Amoedo, abandona o terreo de xogo Amoedo e entra Brais no Club Deportivo Estradense. Bueno, unha decisión de Javier Oreiro a falta de apenas 5 minutos e o saque que fai o Club Deportivo Estradense. Peiteado que centra, cortou a defensa, pero había falta que marcou o colexiado de atención, porque además cartón vermello para, vamos a ver, pois non sei exactamente, eu vin o cartón vermello, salvo que o enseñase algún xogador que eu non estou vendo. Sería evidentemente un cartón amarelo, posto que eu vin o cartón vermello, pero tería o cartón amarelo ao lado. En todo caso, saír non saiu ningún. Manuti na pele xa peiteado, o balón finalmente en lateral para o Club Deportivo Estradense. Saca peiteado, Manuti que abaixa, move agora Iván hacia Diego Castro, no apoio chegou dende atrás Nando, agora Vicente, doblou peiteado, vai chegar antes a defensa e deixou agora prácticamente peiteado co balón pegase nel. Intentou apartar, pero creo que non foi capaz de apartar o suficiente, e o lateral para o equipo de Ribadumia. O saque será de Sallar. Aí vai o saque e agora cambia o balón de Dono, sacou rápido, peiteado Marcos, gana metros, xoga con Iván, o cambio de novo hacia peiteado, Vicente pedindo, intenta irse peiteado, dobla Manuti, xirouse peiteado, xoga atrás agora con Iván, meteu interior, atención que pode haber peligro para Julio, para Julián, o balón que chega a zona de Vicente e será saque de esquina. Nova ocasión para o Club Deportivo Estradense. Marcos para o saque. Está queimando todos os cartuchos o Club Deportivo Estradense, está llelo contando Estrada Televisión. Marcos para o saque, aí vai, moi pechado, meteu as mans agora, ben os puños Juanjo, envía directamente a córner, volve a repetirse a xogada, mesmo sitio, mesma hora, mesmo saque.
Unha vez máis, ahora pasado, intentou cabecear Manuti, chega o Coiro hacia a zona de Nando, vai intentar o centro, buscou o segundo e chega o gol de Nando. Sobre o reloxo chegou o gol de Nando. Chegou o gol e polo tanto acaba de salvar a lo menos os muebles o Club Deportivo Estradense cando o árbitro sinala 4 minutos de desconto neste partido e polo tanto 4 minutos para tentar de gañar un partido que a lo menos no último minuto conseguiu salvarse xa un punto. Obviamente en inferioridade numérica o equipo de Ribadumia será moi complicado para gañar o partido, pero o que pretende agora o equipo visitante non perdelo é o que intentará o Club Deportivo Estradense ata o último minuto, ata o último segundo, é justamente o contrario, é gañalo en algunha xogada como nesta que vimos de ver de gol, que sorprendeu absolutamente a toda a defensa visitante. Vicente buscando un pase interior, intenta chegar Julián, por detrás peiteado, o centro, o balón suelto de novo para a zona de Julián, volve hacia peiteado, amagou de primeira, deixa atrás para Manuti, veñen a presionar a Manuti, pegou xa sin sitio, levou na agora o equipo de Ribadumia, intenta montar o contraataque, hai falta, será cartón ademais para Vicente, falta que sinalaba o colexiado do partido nesa xogada na que buscou moi inteligentemente, eu creo que ademais a falta o xogador visitante. Estaba só, era moi difícil a súa progresión, e buscou a falta. O que non contou foi sacar falta, cartón e ademais o parón obvio que terá o partido, que ten o partido, mentre se atende aos xogadores, mentre atenden a él neste caso na banda ou no céspede, mellor dito, pegado, eso sí, a banda, pegado o banquiño visitante. Bueno, pues están as cousas realmente emocionantes nestes últimos xa minutos. Levamos 2 de desconto, 4 que dixera o colexiado, que se convertirán agora probablemente en algún máis, polo tempo que se está precisamente agora perdendo, atendendo o xogador de Ribadumia, e todos os afeccionados do Club Deportivo Estradense que están pendientes de calquer xogada que poida definir o encontro e darlle a volta a un partido absolutamente trabado ata o ultimísimo minuto. Bueno, pues xa se vai reanudar e será precisamente Lucas o home que mova con apenas 2 homes, 3 por diante do balón. O envío de Lucas e a directo a man de Óscar Toledo, que buscará un saque largo para intentar sorprender. Corre Julián, bota o balón e vai ás mans de Juanjo, que volve a tranquilizar, sabendo que o seu equipo está en inferioridade, obviamente. Fafú, que pelexaba por ese balón, volveu a colgar para a incorporación agora de Julián. Está tapado Julián por Iván, por Renda. Sacou de novo a defensa, zona xa directamente de ninguén, e volve a montar o ataque Marcos. O tempo que corre, aí está o movimento hacia Manuti. Manuti que abre hacia o outro lado, buscando abrir o campo polos dous lados. Fafú atrás de novo, Brais que movía con Marcos, o envío de Marcos directo dentro, queda suelto, cortou a defensa
será lateral para o Club Deportivo Estradense. Pode ser o último cartucho para un agobiadísimo Club Deportivo Estradense en último minuto prácticamente xa de partido. Continúa a presión, move e meteu dentro o balón agora o Club Deportivo Estradense, pero será saque de portería e isto xa está rematado, aínda que ata que lógicamente pito colexiado teremos que agardar, entre outras cousas, posto que despois de que el marcase os 4 minutos houbo esa xogada que lles contábamos na que se perdeu 2 minutos claramente, cando hai falta agora favorable ao Club Deportivo Estradense. Por lo tanto, fíjense como sube absolutamente todo o Club Deportivo Estradense. Marcos que sacará todo o Estradense dentro de área para intentar o milagro. Aí vai o balón dentro. Vamos a ver porque será saque de portería. No, córner. Córner. E polo tanto, de novo, Marcos para o saque e todo o Club Deportivo Estradense dentro e toda a afección pendiente deste saque. Aí vai. Moi pasado, directamente fora. E agora sí, que me dá a minha impresión de que unha vez que se saque será o final do partido. Aí buscou Marcos o envío moi pechado, moi directo, como acostumbra, dende ese lado, pero desgraciadamente non foi nada efectivo o saque. Sacouse de portería, o salto no medio campo, e hai falta, é final do partido. Final do partido, remata o encontro co resultado de empate a un gol entre o Club Deportivo Estradense, que pincha na Valluca, e o Ribadumia, o penúltimo clasificado, que saca petróleo da súa visita a Valluca. O gol que marcaba o equipo visitante complicou e de que maneira o encontro. O Estradense, que non foi quen de remontar, doulle vida ese gol en extremis que empataba o encontro, pero foi simplemente un espellismo diante de un equipo que hoxe levase dende a Valluca un resultado máis que positivo para eles. Pois aquí, co agradecemento sempre a Pastelería Mimela e a Concellería de Deportes do Concello da Estrada, poñemos nós tamén punto e final a esta transmisión. Lembrarlles, eso sí, que a partir do martes estará tamén o partido para aqueles aficionados que quieran verlo con máis tranquilidade na nosa página web www.estradatelevision.com. Club Deportivo Estradense 1, Ribadumia 1. Rematou o encontro, máis nada, saúdos dende o campo municipal da Valluca.